ler un fragmento de Lu e Go pola muralla. Foi publicado en 2010 e a ilustradora foi Marta Álvarez. Go é un rato. Ten o pelello branco, fino e moi brillante. O bandullo abultado permanentemente e o corpo rexo e vigoroso como un touro en versión pigmea. O seu físico é lixeiramente diferente do dos demais ratos que hai por aquí, mesmo dos da súa propia familia, pois ten as orellas desproporcionadamente grandes, tamén aos humanos lles pasan esas cousas, as patas de atrás máis longas que as de adiante e o rabo longo e musculoso. Vaya, un rato diferente. Naceu en casa principal, un chalé do barrio de Fingoi que pertencía aos herdeiros de Antón de Marcos. Aquí xuntouse o aboengo dos humanos co pedigrí na árbore xenealóxica dos ratos albinos, mais non se pode pedir. Go, sendo rato, criouse como un gato. Na casa nunca faltou unha boa calefacción nin bons alimentos. As noites pasábaas nun cuarto principal ben acomodado entre as poutas da súa nai, tortobigadiños os dous nos baixos con dobre fondo dun armario enorme entre os pregues das fundas dun xergón de lates, retirado precipitadamente, case sen estrear, por mor da alerxia a este produto que se lle detectou nas cachas á señora da casa. Doutra, que os donos daquela residencia tan luxosa viaxaban con frecuencia. Había temporadas que se ían e non regresaban en máis dun mes, polo que a nai e o fillo eran os máis dos días os únicos habitantes da mansión. Vaya, que vivían como señores dispondo da casa como se fose de seu. A nai de Go era unha rata culta, intelixente e discreta como poucas. Fora nai solteira por vontade propia, sen que nada nin ninguén puidese convencela do contrario. Diz que quedou embarazada por tras das silveiras e mesmo anda por aí o ruxe-ruxe de se non sería de algún dos ratos que fuxiron do laboratorio do Hospital Veterinario Rof Codina cando se queixaron do pouco que lles daban de comer. Será ou non, a xente latrica, pero probas non hai máis. Cando viñeron malas, levou soiña con a fouteza o mal trago da desaparición dos seus outros dous fillos e nunca aceptou que a súa ausencia fose para sempre. Go, por certo, isto sí que o revelou a nai, era fillo dun macho emparentado coa mundialmente coñecida familia Pérez, os ratos que se especializaron en comerciar cos dentes que lles caen aos nenos. Agora vou ler un fragmento de Bacoriño, o libro publicado en 2010 e ilustrado por Andrés Meixide. Velaí está. O porco Bacoriño, sentado no curuto en fin, poñamos que o que ten debaixo das cachas non ten aló moita categoría. Se cadra, abondaría con dicir que non é máis que o cumio dun outeiro cun cotarelo calvo xusto no medio e medio. Aínda que calvo de todo non é, que tamén hai un teixo vello xunto a un illó do que despois falaremos. Engadamos de momento que a tal elevación, sexa o que sexa, chamouse de sempre a croa. E aquí no libro, por darlle importancia, imoslle poñer a croa do medulio. Dá moita prestancia chamarse ou ter que ver con nomes de certo porte, e o daquel monte Medulio onde simularon moi dignos todos os galaecos cando reduciron os soldados romanos, ten historia e mérito dabondo. Non quere o autor con isto que acaba de escribir dar a entender que Bacoriño vai a ter un final parecido ao que tiveron os galaecos de entón no Medulio, mas tampouco pode adiantar que lle vai a pasar o contrario. A verdade é que o autor aínda non sabe nin como, nin onde, nin cando vai acabar a historia de Bacoriño. Por non saber, non sabe nin se a vai acabar sequera. O autor, polo de agora, só ten unha certeza, que el mesmo é tan vítima da dúbida como Bacoriño o é da tradición. Da tradición
resoa un pensamento vagabundo que semella facer burla do autor. Serían as 9:30 da mañanciña, máis ou menos. Amencio un día 17 de xaneiro, que é o da resorte de maio e o do Santo Antón Lacoeiro. E xa temos o decorado case completo para a historia que protagoniza Bacoriño. Xeo de noite, a mañá ben fresca demais para estar tan cedo fora das casas. Pero as cousas son como son e non como un quere que sexan. O día ben dado deste xeito e así hai que roelo. Paseniño, polo lombo deste día tan a propósito, para que xaramolen as frieiras, irán entrando en escena outros personaxes. A cal máis chocalleiro. Mesmo o autor anda a meter os fociños polo medio e aínda haberá moito que ver cunha voz que imos chamar a voz da tradición en honor ao eco que escoitamos hai un pouco. Bacoriño, que sempre foi un porco rebuldeiro e infatigable, está canso, moi sufocado, e é que acaba de correr 7 parroquias, case sen respirar, escapando dunha boa. Nada menos que a dos verdugos que o tiñan sentenciado a morte sen xulgalo. Vou ler un fragmento de Contrahistorias de Galicia. Este libro publicouse no ano 2020 e ten ilustracións de Rita Gutiérrez. O relato chámase Miss Herland, a tumbahomes. Aparecía nos cartéis como Miss Herland, champion feminin dimon, especialidade noita greco-romana, cunha fotografía que deixaba ver a robustez dun corpo musculado. Apareceu en Galicia como un ciclón insospeitado en decembro de 1909 e en apenas un mes arruinou a honra de varios buzacos do país. Parece que era inglesa e que procedía de Portugal, onde aprendera técnicas de loita co mestre xaponés Raku. Formaba parte do grupo acrobático Trío Davide e, ademais, en espectáculo aparte, completamente moral, retaba os homes que desexasen gañar 100 pesos. O aspirante non debía superar os 85 kilos de peso. Loitou no Teatro Principal de Pontevedra contra o mozo vigués Isidoro Couto en 2 asaltos de 5 minutos. O vigués, o chulo, dixo que se perdía non aceptaría as 500 pesetas e que ofrecía el 100 de consolación para Miss Herland se non lle gañaba. Ela tamén a rexeitou. No primeiro combate só se puido disputar un asalto, xa que o de Vigo tivo que retirarse mancado, pero houbo desquite. Outros 2 asaltos de 5 minutos que acabaron en algarada, pois o público estaba dividido e non houbo acordo para dar un gañador. A semana seguinte, xa en Santiago, presentouse a pelexar un mozo chamado Santa Cruz, que só aceptou un asalto, pois dixo estar indisposto, e si que o estaba. Miss Herland, cunha chave magistral, sen contemplacións, merendouno nun santiamén. O 22 de xaneiro, no Teatro Principal da Coruña, proponlle pelexa un mariñeiro vasco-galego chamado Bautista Barrenechea. O combate durou entre 6 e 7 minutos. O cronometrador, un tal Vicente Bermúdez, quixo proclamar a victoria evidente de Miss Herland, pero unha parte do público alporizouse e opúxose, así que acordaron un desquite, que se celebrou o día seguinte e desta sí que quedou claro. O Barrenechea bicou a lona por 2 veces. Bautista Barrenechea, por certo, xa contaba naquel entón cun longo historial delitivo, currículo que engordou notablemente nos anos seguintes. Miss Herland provocou en poucos días grande expectación nas cidades galegas. A revista Eco Artístico dedicoulle varias páxinas e a finais de xaneiro de 1910 abandonou Galicia para pelexar por varias cidades españolas, incluso contra rivais femininas. En xuño de 1910, de repente, como se presentara, o seu nome desapareceu dos medios, esvaeuse como un argueiro nun ciclón. Vou ler un fragmento do álbum Guía Ilustrada da Galicia Invisible, publicado en 2010 e ilustrado por Noemí López. A cidade das 3 doncelas transparentes.
Antigamente, na desembocadura do río Eume, había unha gran cidade con porto e unha fortaleza no máis alto. Os barcos atracaban e descargaban mercadorías que se distribuían en carros pola contorna. Vivían nesta cidade xentes alegres, mozas fermosas e soldados namoradizos que descoidaban os seus quefaceres con frecuencia. En certa ocasión chegaron á cidade 3 mulleres bonitas, mouras ou meigas, coa particularidade de teren o corpo transparente, o que provocou entre os homes grandes estragos. No monte, por enriba da actual vila de Pontedeume, vivía un vello ermitán moi sabio. Colleu unha pola de maceira, subiu a un lombo e dixo unhas palabras co mirar posto na cidade. O ceo cubriuse e o vento rosmou. Esa noite, os soldados fixeron a festa como adoitaban coas mozas transparentes, pero a medianoite presentouse un temporal. O vento abanou lousas e pedras, tremou a terra e unha onda xigante acabou por engulilo todo. O amencer do seguinte día, o ceo estaba limpo e onde estivera a cidade só bailaba o mar. A cova da Coruxa. Ninguén sabe dicir onde cae. Hai quen asegura que anda polo país do Ulla, outros que en Coruxo, por Vigo, e outros máis din que está por debaixo do Pico Sagro. Para a maioría de nós é invisible. Agás para Álvaro Pérez, que por consello dun frade amigo seu entrou nela na procura dun tesouro. Levaba canda así 30 escudeiros, xente con fachóns e ao propio frade, cordas, estacas. E dentro viron, entre outras maravillas, aves enormes que lles toscaban coas ás no rostro. Viron un río e na outra beira xentes extrañas, ben vestidas, tocando instrumentos musicais. O frade insistía en cruzar o río, pero un vento pezoñento apagoulles os fachóns e tiveron que recuar e saír da cova. Aquel ano morreron todos os que participaran na aventura. Ben, todos non. O freire non morreu, mas perdeu a vista dos 2 ollos.